Moi boas, mister, que tal, como estamos? Unha semana máis, a semana despois da primeira derrota da Liga, pero bueno, estamos ao final, no inicio da competición. Estar invicto nunha Liga así, aínda non conozco ningún equipo. Que tal a semana, como se vos presenta, como está o equipo? Boas, bueno, o equipo está ben. Moralmente non é que sabemos que é unha derrota, non pasa nada, hai que seguir. Fora da casa, tampouco foi un mal partido. É un partido que, bueno, a pegada deles, pois, fixo notar. Nos, as que tivemos, non fomos capaces de marcar, pero non foi un mal partido, ni moito menos. Temos que mellorar, evidentemente, temos que ser máis superiores ao rival para que non sexa tan o partido 50-50, pero bueno, hai que mellorar. Seguinte encontro este domingo ás 5 no Novo Municipal, fronte a uns equipos tamén fortes da categoría, como é o Alondras. Un encontro que a priori vai a ser moi atractivo de cara ao público, porque os dous equipos gustas de xogar. Como ti ves ese encontro? Bueno, un moi bo partido de terceira división. Un Alondras que reforzouse moi ben. É certo que perdeu a Goitía, que era unha peza fundamental, pero reforzouse ben. É un dos candidatos a estar arriba. Empezou moi forte, despois tiveron sobre todo este último resultado contra a Somoza, se vai querer por todos os medios pois revertir a situación, vir aquí a ganar. É un equipo que vai vir a ganar, non vai vir a especular nada, e nós temos que estar ben, temos que mellorar. Levamos 2 resultados negativos, pois, bueno, o partido de Silva é certo que foi un empate, pero o equipo estuvo moi ben. Bueno, outro día eu creo que estivemos mellor casi que o partido na casa, empatamos, outro día perdemos, pero temos que mellorar, temos que seguir sobre todo de maneira ofensiva de intentar xerar máis ocasións de gol, que eso ao fin ao cabo vai nos levar a ter máis goles. Moito se fala, ao final a xente sempre compara as temporadas, se compara o inicio dunha tempada da tempada pasada a esta. A priori, claro, ao final, cas expectativas que había o ano pasado, non se esperaba estar como se estaba, e este ano, pois, as expectativas se puxeron tamén un poquinho máis alto, pois, debido á clasificación do ano pasado, que se mantuvo todo o plantel. O inicio de Liga, creo que bo, un inicio de Liga bastante positivo, porque sí que é certo que non estamos líderes como a tempada pasada, pero sí que existe un promedio de puntos moi alto na categoría. Sí, a ver, é a xornada 6, tampouco nin que tuéramos 3 puntos máis que estaríamos, non sei, segundos ou terceiros, xa non sei canto. Tampouco estamos mirando moita clasificación. O que queremos é para mellorar. Temos que mellorar como equipo, temos que... Ahora mesmo a clasificación a estas alturas de Liga non di nada. Porque o que che digo, podemos ter a vitoria dun empate destes, pois haber gañado, estar moito máis arriba, pero son as sensacións. Temos que mellorar, sobre todo temos que xerar máis ocasións de gol, definir mellor, intentar entrelazar, ter máis ritmo de partido entre ocasións de gol. Bueno, temos que mellorar como equipo. É certo que cambiamos moitos xogadores, sobre todo a nivel ofensivo, temos que coñecer, tamén hai que darlle confianza. Eu creo que o que temos é que moito máis plantilla máis amplia co ano pasado, entonces son danos máis posibilidades, pero seguramente o rendemento irase, o importante é que pouco a pouco vayamos vendo mellor no equipo, non ahora mismo. A verdade, eu non estou preocupado, e os chavales tampouco. Xa para rematar, tema enfermería, como están os xogadores? Tema enfermería, pois Landeira sigue de baixa, bueno, é un peaxe que pagamos, un pouco arriscamos con el, bueno, é mellor agora pois estar un pouco máis tranquilos, que cicatrice ben esa rotura de fibras. Despois temos dudas, Ander está bastante cargado, Caravan tamén, bueno, na parcela defensiva estamos tendo problemas, pero o bo é que non son baixas de longa duración, e que se non son este partido será un po seguinte. Moitas gracias. A ti.